máis curto posible. E como é solamente coñecido, porque ademais hubo xuntanzas cos veciños da parroquia do Ío, e no 2008 as xestións administrativas co Sergas quedaron pechadas na medida en que aceptaron a parcela que se lle propuso, que ademais se recolle dentro do avance do plan xeral. Os mesmos técnicos do Sergas con anterioridades votaron outras parcelas que se puseron riba da mesa, e noutros casos, outras xestións que se fixeron, evidentemente superaban económicamente de unha forma notoria a proposta que finalmente é pola que optou o Concello a través de unha opción de compra que tamén se concretou en decembro do propio 2008. Así as cousas, simplemente quedaba pendente o que sería ter financiación económica para poder acometer esta actuación. Un pouco na liña do criterio que entende o urbanismo que hai que seguir, en base aos aproveitamentos urbanísticos, a prioridade debe ser precisamente adquirir patrimonio, adquirir solo, que neste caso debe ter ese carácter público. Precisamente a principio do 2009 quedou concretada esta xestión, co cal o Concello tería liquidez da bonda para poder afrontar esta operación. Teño documentación ao respecto que é preciso acreditala na mesma dirección. E desde aquela ata hoxe, evidentemente, pasou a circunstancia de todos conhecida dun cambio de signo no que é a administración autonómica, pero dende este grupo municipal entendemos que isto non debe ser a tranco, e hai conciencia da necesidade de resolver este problema para que non se paralice a xestión. E é certo que non está finalizado o plazo de tempo para aplicar o que sería a opción de compra, pero pareceme que nos tempos na administración ao final se convirten en tempos moi cortos, tan recortados no tempo, e polo tanto eu creo que non debemos agardar a última hora, ni por unha banda para adquirir o compromiso do Sergas en reafirmar que esa parcela reúne os requisitos para poder concretar ali a ubicación do centro de saúde para as parroquias Saldán e do Río, en segundo lugar, para que efectivamente se concrete a opción de compra no espazo de tempo máis corto.